Bos días, bueno, isto vai para todos eses traballadores do metal que onte saíron a protestar na cidade de Vigo. Para darlle os meus parabéns e felicitalos porque xa vai sendo hora de que a xente traballadora empece a mover os huevos. E fixechedes moi ben. Se os sindicatos mayoritarios, UGT e comisións, venderonvos na firma do convenio, facedes moi ben en mandalos a tomar polo cu e intentar organizarvos vos e pelesar. O gallá, isto sexa o sermen para que esta cidade desperte dunha puta vez, porque é unha vergoña o que está pasando a nivel industrial. Están acabando con toda a industria da cidade. Pasou con Barreras deixando marchar o barco sen que cobraran as auxiliares. Ahora queren vos meter o rejonazo de quitarlle a concesión a Vulcano cando hai un proxecto que vai dar moitos postos de traballo e que sería unha cousa moi boa para a cidade e máis para o barrio. E a verdade que o gallá isto faga despertar a xente xa dunha vez. Vigo unha cidade industrial, non un parque temático. A ver se o señor Cabalero e o señor Gusiluz se entera dunha puta vez. Vale, isto, Vigo unha cidade orgullosa de ser industrial. Non é un parque temático para que veña xente de fora a disfrutar. Queremos unha cidade para traballar e para vivir. Vale, señor alcalde, xa sabemos que vostede non ten as competencias en industria, pero algo máis podería facer por apoiar a estes traballadores. E iso, o gallá serva para algo e salgamos adiante.